Participa ahora a Asociación Picuíña de Marín, composta por Félix Bollosa Curra, Xosé Francisco Gil do Pazo, Cesaro Coia Portas e Raúl Lago.
Ahí, ahí. Siéntate ahí. Siéntate ahí, tú ven aquí.
boas noites a todos. Bueno, con permiso do xurado e máis do resto dos participantes hoxe aquí, eu só quería decir, agradecer a Rianxo, a estas festas, facer por primeira vez este festival, este concurso, que xa viña sendo hora. E sobre todo, eu para as letras son moi cativo. Agradecer moito, con moito corazón e con moito gusto ao maestro Romero, a José Romero, o haber feito estas pezas tan bonitas para este concurso. José Romero, para vos e máis para a súa familia van dedicadas estas nosas pezas.
para Cristian Castrelo. Entrega o premio de Emilio Fernández. Primeiro premio da categoría de solistas para Pablo Seoane. Entrega o premio Xosé Romero. Categoría de grupos, segundo premio para Donaire. Entrega o premio Miguel Tenorio. E o primeiro premio na categoría de grupos é para Picuíña. Entrega o premio Maruxo Migueles. Nos queremos agradecer en primeiro lugar a organización por poñer a gaita dentro das festas de Rianxo, despois tamén unirnos ao homenaxe que fixeron os compañeros de Rianxo, pois nós temos claro que sempre estamos aquí gracias a laboura de xente como eles dos que acabamos de recibir este premio. Un homenaxe para eles, un aplauso. O xurado quere facer entrega dun premio especial do xurado a Liana Rivas. Ahora os gañadores van a solitar cun par de pezas. Recordade que ás 12 da noite temos un concertiño de dos carros.